E imos agora con ese escape de gas nun establecemento de Melide. Dúas persoas foron hospitalizadas, pero afortunadamente foron axudadas por un veciño, Moncho Vila. Boa tarde, Moncho. Hola, boa tarde. Como te decatas do que está a pasar nese momento? Pois decátome porque eu teño mesmo a librería enfrente. E eles viñeron pola mañá, unha parexa de, bueno, sí, un chicos jóvenes viñeron pola mañá, serían por aí as 10 ou así, a chica cando veo aquí un a min. E díxome, Moncho, temos que facer un cartel para piñar os caparates, bueno, vamos cerrar unha semaninha de vacacións, esta semaninha iban descansar. E xa veño era nada por el. E nada, marchou, eu quedei aquí e por aí dentro de un cuarto de hora así, viña toda afligida aquí, correndo, toda chorando, dixo, Moncho, por favor, ven comigo que Alex, a súa parexa, caiu e non nos dou levantado, claro, un chico de 90-100 kilos, e fai o favor de axudarme ni. Eu collo, marcho atrás dela, correndo, baixamos, que ten un sótano, no bar ten un sótano. E baixamos as escaleiras, e no fondo das escaleiras xa un aeroporto xa me ven un olor así a gas, unha cousa de verdade insoportable, unha cousa que non se aguantaba. E ele estaba ali deitadiño, no medio do sótano. E claro, todo a oscuras, porque non tiñan luz, estaban sin luz, levaban un día ou dous, tiñan un problema de, bueno, non sei que lles pasou na luz, tiñan un problema de luz. Sí. E non había, todo a oscuras. E eu, claro, collino, ele estaba así, como, respiraba como fuerte, unha respiración moi fuerte, como si, eso, que non dá respirado. E collino polo brazo, e arraseino, para subirlo hasta as escaleiras, para sacalo dali do sótano. E nese momento eu estaba tirando por ela, e me dixo, Moncho, como me mareo tamén? Eu, claro, caiu ela, caiu para un lado, e nese momento, pois xa, non cabilei. Collín, e xa arranquei, xa subín polas escaleiras como un raio. Viñen á librería, collín o móvil, chamei ao 061. É dicir, non pensei nada. Pois menos mal, Sí, menos mal que mal. saíches de aí, Moncho, porque senón, o mellor tamén perdías o coñecemento. Estábamos tres mortos. Claro, e que foi o que... Que foi o que provocou? 5 segundos máis, 5 segundos. Porque eu xa notaba xa como algo así como sabes, un mareo así na... E eu creo que se chego a recollela a ela, estábamos os tres aquí, estábamos os tres mortos. Moncho, que foi o que provocou este escape de gas? E iso parece ser que, como estaban sin luz, puxeron un generador de noite. E deixaron no sótano. Entón non é escape de gas. No, entón é unha intoxicación por... Claro, por CO2, non? Sí, falaban de monóxido, non? Sí, Sí, efectivamente, foi eso. Rosa, o de deixar o xenerador durante toda a noite, Bueno, iso non se debe facer, non? Evidentemente non nun espazo cerrado, non? Ti podes telo nun espazo aberto, pero non se debería. Eu aí xa non é cousa... É que aí non habría oxígeno ningún, xa. Claro. Nada, porque eu xa te digo, eu cando salín, depois vim chamar o 061, que neso foron, de verdad, xa dixo que era urxente que mandaran rapidamente, que había dúas persoas inconscientes, e xa te digo, en 10 minutos estaban aquí todos, estaban ambulancias, Guardia Civil, Protección Civil, foi todo moi rápido, moi rápido. Pois menos E eu mal. salín, e mentre que estuve aquí esperando, pues, cheguei á librería como mareado, estaba como mareado, como levaba a cabeza por un lado para outro. Eu digo, eu estou 5 segundos máis, eu penso que nos juntamos... Igual caes. E ali nadie daba con nós, porque é un sótano. Moncho. No punto do restaurante. Estaba cerrado. Nada, estábamos ali a mañá, non daba nadie con nós. Pois menos mal. Moncho, e sabes como se atopa esta parella? Xa viñeron onte. Bueno, están ben, entón. Sí, xa saliron onte do hospital, ben, gracias a Dios, moi ben, están ben. Sí, Pois menos mal. Sí, podémoslo contar. Pois eso é importante. Eso é importante. Claro. Estamos todos ben, sanos e salvos, que podía ser ao revés. Podía ser ao revés. Sí, e houve casos, por intoxicacións e hai así, casos, sí, que non o sei, contan, sei. non? É que quería comentar, non? No que non pasa nunha vida pasan segundos, pero ás veces sí, hai que ter un pouquiño de... Hai que pensar a veces que poden pasar cousas, non? No momento en que deixaron o xerador encendido toda a noite, pois temos que decir, oi, Pero se eu cando estaba ali tirando por ele, entre o que tiraba por ele, e claro, que falta che oxígeno, porque eu notaba que che faltaba oxígeno, e a forza que hai que facer, eso, cuidado, non é fácil estar ali, eso... Hai que ter sangue O frío. problema é que nese momento non o pensas. Claro, e... Nese momento non pensas nada. Nada, claro. Eu pensei que depois, cando ela caeu, sí, depois dixen, mámonos aquí, que nada, somos perdidos os tres. Xa. Nada, se quedou ali, eu creo que se quedou 5 ou 10 segundos, nada, porque a ver, ela entrou conmigo e mareouse, así que eu non iba a tardar nada en caer igual. Bueno, pero eso pasa
pasaba, que non ten que ver, pero bueno, era unha cousa, cando había as mortes nos pozos de Purín, sí. non? Que Igual, caía unha persoa, E iba outro a rescatalo, iba outro e caía rescatar, tamén. e iba outro, Pero ao e final todo un efecto dominó. Exacto, Eu era creo polos que- gases, non? Creo que o mellor que puido facer foi salir rápido, chamar a urxencias, o 001 que mandaran rapidamente, e así salvaron seles. Sí, señor. Fixo moi ben, Moncho. Moi ben. Fixo moi ben e salvoulles a vida, dende logo. Gracias ao equipo sanitario, que xa che digo, foron non sei estar 10 minutos, en 10 minutos estaban aquí. Pois, E gracias Moncho. a eles están aquí, están vivos. E se quedo ali, xa che digo, estaríamos ustedes hoxe, estaríamos... Pois menos mal, Moncho. Todos queremos un veciño como a ti. Sí. Pois hai que Bueno, facer pues eso fai falta. un Eso fai chamamento, falta. porque incluso nesta Gracias a Dios época, vai habendo xente boa. nesta época que vamos Sí, sí. cara ao inverno, donde se fan Pero hai que donde se sí, hai poñen que as ser conscientes estufas, de que donde os existe, que generadores teñan son cuidado, Pero, Sí, Moncho está falando. Moncho, moitísimas grazas por contárnoslo e nada, mandalle unha Nada, por aperta Dios, e os gracias nosos a vos, ánimos a esta gracias a parella. vos. Unha aperta, Moncho. Grazas, Moncho. ¿Qué decías, Luis? Gracias, de verdad. Estaba dicindo que hai que facer un chamamento á precaución, o que decía de que nos espacios pechados non se faga, sobre todo agora que vamos cara ao inverno, e que se soen poñer as estufas nas vivendas, cando vai frío, que non se ventila porque vai frío fora, que se lembren sempre de que se non hai oxígeno, o que vai a acontecer é que vamos a ter este tipo de problemas. Entonces, todos os anos estamos los tendo. Por favor, teñan cuidado, lémbrense sempre de que hai que ventilar e non teñen as estufas postas todo o día. De seguro que Rosa nos pode dar uns bons consellos de cara Claro, ao eu inverno. iba a comentar, non, que realmente un soto que sirve de almacén non é obligatoria unha ventilación, non? Si, pois, según o que ti almacenas a carga de fogo que poda haber aí, pois tes que ter un sistema de detección de fume para un incendio, non? Pero non ten por que ter unha ventilación porque se supón que non vai haber pois ningunha máquina ou unha instalación que produzca gas. Si é obligatoria nos garaxes. Os garaxes, porque temos un vehículo. Entón, a ventilación nos garaxes, que tamén tendemos a pechalo todo, non? O garaxe da nosa casa, pois, o portal, pois, moi hermético, de seguridade, aínda que lle deixemos unhas pequenas ventanas sempre pechadas, pois, si é importante tamén a ventilación nos nosos garaxes por culpa dos coches. Simplemente deixando unhas reixas nos portais separadas metro e medio, unha abaixo e outra arriba, para que haxa unha circulación de aire, xa estás favorecendo que calquer escape que poda haber de gas, ou neste caso que era un xenerador, pois xa terías esa pequena ventilación. E despois os detectores, que moitas veces nos recomendaron tamén os bombeiros que nos visitaron, moitas veces, detectores de CO2 que pitan e te É avisan. sinxelo, non? A O que colocación pasa é que é neste caso, sinxela. eu penso que deronse dúas cousas, non? Por un lado, o motor de combustión, ou de explosión, neste caso de gasolina, sería, non sei, ou de gasoil. Por un lado, consume oxígeno para poder queimar, e por outro lado, por tubo de escape, desprende un montón de contaminantes, petróleo, monóxido de carbono. Toda a noite, Claro, a porta imagínate. fechada, seguro. Claro, queda sin oxígeno, por encima larga a contaminación, o sea que ao final fatal. É unha bomba, o sea, o señor entrou ali, xa caiu desplomado, ao abrir a porta, pois abría unha pequena ventilación, por eso o Ao mellor veciño e a aguantou algo, señora claro. aguantaron un poquinho máis, e bueno, pois houbo sorte, gracias a que o veciño pois foi rápido e actuou ben, a verdade. Este tipo de sucesos desgrazadamente recorrentes e tamén moitas veces falan